Isto non é o que che pedín. Ola. Ola. Hai que facer algo que riña logo. Isto non pode seguir así. Está acabando con todos os nosos animais. Pero, como sabemos quen é? Eu nunca a logrei ver. Eu si, xusto hoxe fui levarlle un terneiro a súa cúpula para que deixara a miña familia en paz. Logrei na ver de costas. Ola. Estiven pensando nas noites. E se non la cargamos? Exacto, pero temos que facelo con cuidado, é moi lista. Hai que aproveitar os seus movimentos. Cando mañá suba ao Penedo, empuxerémola pola costa máis alta para que caiga ao baleiro e non nos volva a molestar. Pareceme ben, quen se ofrecería? Eu creo que o máis xusto sería ir todos xuntos, por se alguén necesita axuda ou reforzos.